E Mira, hoxe, se hoxe hai gracias a móviles Deus. grabando, Sí, o tipo cae o pelo, acoso sí, sexual, é sí, que, sí, sí, sí. sabes o que ten? Que antes normalizábamos cousas que non eran normales. Sí, sí, O sea, sí. non as normalizábamos, pero quero dicir, Mm, non facíamos nada. claro, claro. E o ambiente orquestero sempre foi así moi, ou eu desde fora, eu e moita xente, vímolo así como moi machista, non sei a mellor a palabra, porque sempre ves, nas orquestras as chavalas sempre van Mm. tetas ao aire, culo al aire, todo al aire. Por Pero, que? Porque vende. bueno, pero eso igual é culpa das redes máis que das orquestas, Das sabes? redes, Porque, antes non había redes e sempre foi así. Tiñan que salir as eh, cantantes enseñando sí, tallada. pero E os non tanto homes, como os agora. homes ali atrás, tocando a guitarra, Mm. carallo, que si, un tanga, uns Sí, pectorales, non? Eso sí, non. pero O sea, todo enseñar a muller. hoxe, gracias a Dios, as mulleres que traballan en orquesta salen como elas queren, porque non hai Pero non lle din hai que ir con estes Bueno, modelitos. hoxe en día non, eu non vivo eso. Os jefes solen darlle libertad para que se vistan Sí. como elas queiran, e elas vístense como máis guapas se ven. Eles si se ven guapas con un body, pois poñense un body. Pero antes, antiguamente, sí que Sí, viña era eso, moito. había jefes cazuros e machistas e sobre todo representantes, porque Hmm. había jefes de orquesta que eran moi abaisaban as orellas porque eran moi burriños, non tiña personalidade, e todo o que dicía o representante, Iban... se lle dicía, ai, a cantante canta moi ben, pero ten que enseñar un pouco máis as cachas, ou ten que enseñar un Sí, pouco máis as tetas, porque xa non ven da orquesta. Eran animales de sí. bellota, sabes? Eso, gracias en Dios, eso non existe, sabes? Eso xa pasou en segundo Pero non plano. crees que por culpa deso vos metían a todos como no mismo saco? Non, eu nunca me sentín Ti nunca te sentiste así? que a min me trataran así, porque, joder, non son así, sabes? Pero